gracias. Moitas gracias e boas tardes. Somos o grupo Caldaloba. Esta peza que acabamos de tocar chamábase Caldaloba e esperemos que vos fagamos pasar unha boa tarde aos que estades aquí no estudio e a toda Galiza, que supoño que nos estará escoitando. Imos a tocar a continuación unha peza que se chama Vals do Miro. Miro, para a parte de nós, é, por dicirlo de algún xeito, o noso pai gaiteiro. É dicir, era o mestre de parte do grupo, era un vello gaiteiro da Ponte Nova, formaba parte do cuarteto Os Vilaboas, e tanto el como moitos outros gaiteiros que houbo no rural do noso país, pois fixeron posible que xente nova, como a nós e como a vos, os que vides do Instituto de Pontecesures, pois poidamos tocar unha música nosa, unha música propia, que non é nin mellor nin peor que a de outros lados, é simplemente a nosa. Para vos, Vals do Miro.
Bueno, o que imos tocar agora é unha muiñeira de autor en Galicia dun deses grandes gaiteiros que deu o noso país, que se chama Xosé Casal. Nos chamámoslle Marenga porque ten un tempo así medio perdido, medio rápido, medio lento, e non é precisamente unha muiñeira de danzar. É unha cousa parecida ao xenio do mar, e por eso vai cambiando de humor según vai avanzando a peza. Solo que vos guste, xa que é unha muiñeira moi particular, con ese ritmo tan lento. Quero presentarvos a un dos membros do grupo, que é Óscar Trigo, que ven dun pueblo que ten nombre de Vela Grande, de Cirio, do concello de Pol, e que é o mellor músico do seu pueblo e de moitos sitios do arredor.
Graciñas. Agora vamos a seguir presentando os membros do grupo e a min tócame presentar o gaiteiro máis novo. Ele é Bruno Villamor, e a peza que vamos a tocar a continuación é un fandango que el compuxo e que o resto do grupo arranxou. Veredes que o fandango é moi bonito, non é casual que compuxera cousas así, posto que ele é neto do gaiteiro de Santo Xusto, gaiteiro que posiblemente pois non vos sone ou non o coñezades. Seguro que nas terras da Ulloa, na zona de Palas de Rei, que nos están escoitando, pois o coñecen ben, porque posiblemente moita xente bailou romerías e rúas que o gaiteiro de Santo Xusto amenizou. Ben, pois igual que Miro, o primeiro que presentei antes, este gaiteiro, pois fixo en tempos moi difíciles, en tempos no que estaba perseguido todo o que sonara galego, todo o que se tocara, que tuvera certo matiz ou certa raíz nosa, que é o máis natural que se fixera, pois eles continuaron facendo, non? Sin subvencións millonarias, sin publicidade gratuita, sin salir na televisión, sin estar nos hit pareis. Para nós son os mellores gaiteiros do país e os mellores gaiteiros do mundo. Para eles, non só para o gaiteiro de Santo Xusto, nin para Miro, sino para todos os gaiteiros que este país deu e dará, vai esta peza.
Bueno, o que vamos tocar agora, en primeiro lugar, é unha marcha procesional. Son as marchas procesionais, son as fermosas pezas tamén de legado histórico que tiñan unha utilidade práctica moi importante pois nas romerías das nosas parroquias, de todas as parroquias urbanas ou rurais de Galicia. Cada vez un pouquiño menos porque eu creo que as marchas procesionais están fundamentalmente dedicadas aos santos. Os santos só se quitan o día do patrón, pois para que o sol lles torre as polillas que criaron durante o ano e máis para que bailen unha peciña durante a procesión, e esa peciña pois é a marcha procesional. Nosotros escollemos unha desas, que é a marcha procesional de Poio, e aínda que non temos santos para bailar, pois dedicámoslla aínda aos santiños que quedan por aí, e que cada vez hai menos mozos que os quiten a quitar as súas polillas. Despois, seguidamente xa desa, tocaremos unha muiñeira que non é como a que presentei antes. Esta é unha muiñeira en toda regla, cabreada e con moito ritmo. Vai empezar xa a marcha procesional aquí Víctor, que é un home de Lugo, da beiriña do río Miño, por onde traza o Miño a súa curva de Cheda. Ali é onde é Víctor, do barrio da Cheda. Deixo vos con el e ca súa zanfona.
peciñas, despois desta muñeira tan movida, a seguinte peza que vos vamos a tocar é unha xota que compuxo Xulio Amado. Xulio Amado pois, é un desos emigrantes que marchou o mundo adiante, concretamente en Bos Aires. E é unha peciña que eu penso que mistura esa difícil mistura entre tristura e ledicia non ao mesmo tempo. Penso que esta peza o expresa. Para todos vos, a Jota Morna. Bueno, do mesmo xeito que fai que nestes tempos moita xente cruza o estreito de Xibraltar para vir a Europa en busca dunha vida digna, cousa que parece que non é moi comprendida por sociedade occidental.
fai moitos anos, pois os galegos tamén lles pasaba o mesmo, non? Iban a América, iban a Europa, e algún dos que iba por aló, pois eran gaiteiros tamén, evidentemente, e músicos deste país. Algún deles retornaron para aquí e trouxeron nos ritmos que ata daquela nos eran alleos, como a rumba que imos interpretar agora, que nos lle chamamos rumbabria e que herdamos tamén daqui do avó de Bruno, o gaiteiro de Santo Xusto. Presentarvos os que estáis aquí, os que estáis escuitando pola radio tamén, o noso violinista Puchi, que é o que vai escomenzar a peza e que ven da parroquia de Pena no concello de Castroverde. Moitas gracias. Agora, o seguinte membro do grupo que vou a presentar é a nova adquisición, por decirlo de algún xeito. Ela é Marisa da Pereira, a única muller que temos no grupo, e é a nosa acordeonista. Un aplauso para ela. E agora, a seguinte peza precisa de certa estimulación e precisa facer uso da imaginación. Nosa peza chamámoslle a Pita Choca. Nós todos tuvemos unha infancia na aldea, entón pois, os nosos avós tiñan galiñas, esas galiñas poñían ovos, e con eso era o que se facía a tortilla da merenda para merendar todas as noites do outono. E como a nosa infancia foi moi cerca das galiñas, pois cando escoitamos esta peza, que é unha peza tradicional, unha mazurca,
lembrounos ese cacarexo que ten as galiñas, que teñen as galiñas xusto despois de poñer un ovo, é dicir, cando están... Sí, máis ou menos como que fai o noso oboísta. Entón, claro, nosotros estábamos ensayando ali en Outeiro de Rei e pois estábamos ca pitachoca dándolle voltas e de repente un dos membros do grupo trouxo un golpe ao ensayo. O golpe, pois sabedes que no noso idioma a mesma palabra pois ten moitas acepcións, non? Entón, golpe é unha desas palabras que ten varias acepcións e pode ser, ademais de un bon garrotazo ou dun bon leñazo, pode ser unha peza musical que se chama así golpe, que é unha especie de muñeira. Entón nosotros metemos un golpe á peza, pero golpe tamén significa no noso idioma raposo. Entón xa armamos, metemos un raposo no medio das galiñas. Entón, no medio da pitachoca, ou do medio do galiñeiro, metemos este golpe que ven a ser un raposo que chega merodeando ao redor do galiñeiro e anda dando voltas moi elegante el, tratando de engantusar algunha galiña ou algún galo para comela. E nosotros cambiamos a historia, ou cambiamos o final a historia. Entón o golpe ou o raposo non levou ningunha galiña, entón as galiñas pois continuaron cacarexando e poñendo ovos, e desde aquela pois síguese merendando con tortilla.
Moitas gracias. Ora, imos seguir presentando a membros do grupo. Vou vos presentar o que é o motor de Caldaloba. Eles son os percusionistas. Por unha banda temos a Xaneco Tubío, que toca percusións e ao mesmo tempo é constructor del, é artesán de instrumentos tradicionais. E por outra banda temos a Ramón Parga. Aparte de tocar a percusión menuda, trécolas e algunha máis cousa, toca o bandolín. A peza que imos interpretar agora é unha obra do noso vioísta Marcos Galán, e que quiso adicar a primeira nena do grupo. É a primeira filla que ten algún membro do grupo, chamase Laura, e a filla do noso violinista Puchi. Para ela, desde aquí, un saúdo. Con todos vos, Lauriña.
moitísimas gracias. Despois desta peza de composición de todo un galán, como é Marcos, tamén apelidado Piñeiro, maestro en todo o que sexa manexar instrumentos de vento, instrumentos de outro tipo, pero digamos que nos dá máis a lata e cos instrumentos de vento, ois, corno inglés, frautas, gaitas, etc. Pois despois desta peza imos botarvos unha alborada tradicional, unha preciosa alborada. Normalmente a alborada ten connotacións dentro do que é a tradición musical galega de comezo de festa. Sen embargo, para certos seres noctámbulos, entre os cales nos encontramos algúns dos que estamos aquí, e supoño que moitos dos que andades por aí polo público e polo país, pois a alborada non é sinónimo de comezo de festa, senón todo o contrario. A festa remata, ou chegamos a casa, cando a alborada. Nos queremos facer do mesmo xeito que o noso concerto e metemos a alborada hacia a parte final. Por desgracia, estáse nos acabando o tempo. Entón, imos botarvos esta alborada tradicional de recente incorporación ao repertorio do grupo. Gracias. Moitos éxitos. Bueno,